22 emprendedores agardan con afán por en marcha o seu negocio. Es un proyecto de turismo ecorural terapéutico, en medicina china, dietoterapia, puede haber un centro de gastronomía donde también se fusione lo oriental y occidental. Durante 5 meses recibirán apoio integral personalizado e de balde o abeiro do Inicia Coworking. Foron seleccionados entre máis de 30 aspirantes. Reconozco ya a priori que es tan interesante como ambicioso, pues requiere asesoramiento de especialistas, la manera de conseguir inversores, financiación. É un impulso increíble, despois as sinergias que se producen, o estar co resto dos compañeiros, o espírito de colaboración, que creo que é algo tremendamente novedoso, que tomemos conciencia do que nos podemos axudar e apoiar os uns aos outros, é altamente recomendable. Con este plan, o Concello e a Escola de Organización Industrial procuran a viabilidade técnica e financeira dos seus proxectos. É interesante este asesoramento porque sempre vas mellor da mão de alguén que ten unha experiencia e que se pode facer que as cousas non sean tan complicadas ou tan a veces inútiles de chegar mellor a donde queres chegar. Das 20 primeiras empresas que saíron da primeira edición, a metade xa está facturando, 6 instalaranse no CEI Nodus. Este CEI Nodus, este espacio lab, que permite precisamente que esas ideas empresariales se vayan implantando e que además teñan continuidade de buscar as sinergias tanto de recursos humanos como de recursos materiales como de espacios onde compartilas. Creo que isto axuda moitísimo a que teñamos ese éxito, que teñamos esa demanda e que sexan moitos os que queren participar. O remate desta fase, o coworking ofrecerá unha nova oportunidade aos emprendedores lucenses nunha terceira convocatoria.